Ben, presidenta, eu teño claro. A min, por favor, se me está acabando. Silencio, tempo, por favor. E non me deixades intervir. Ben, a moción evidentemente podería conter moitas máis cousas, pero intentei meter nunha moción moitas resolucións porque teño moi poucas oportunidades de traer iniciativas a este pleno e, polo tanto, teño que concentralas. En canto á intervención, agradezo o apoio dos grupos e, en canto ao Partido Popular, señor Tellado, é dunha falta de respeto á clase traballadora que empeza a intervención falando de Besteiro, do Partido Socialista e de todo menos da clase traballadora e o que está pasando á clase traballadora, que é indignante. Pero, ademais, lle quero decir da súa intervención que non ten nin idea do que é o salario social e a risga e a diferencia entre as dúas cousas. Non ten nin idea. É, dende logo, un analfabeto social. É, señora, ademais, Martínez. É, señora é, Martínez. É unha señora Martínez. Xa lle dicen que non iba a tolerar ninguna descalificación a ningún deputado desta Cámara. Por favor, prégolle que o retire. Por ben, favor. O retiro. A ver, por favor, eu o retiro porque que eu o retire non quere decir que o deixe de ser. E ademais, me parece indecente. Non ten a palabra, señora Martínez. Me parece indecente que non se nomeara nada sobre igualdade de xénero. Non fixo ninguna referencia ao dereito das mulleres e dos homes a cobrar o mismo polo mismo traballo e a ter os mismos dereitos de promoción nos postos de traballo. Polo tanto, me parece que señora Martínez, xa non ten tempo. Rematou. Vale. Moitas grazas. Moción do grupo parlamentario.